unha vez que parece confirmarse a posta a venda do Pazo de Meirás por parte da familia de Francisco Franco nun portal público de internet, hoxe mesmo, como soubemos, nós entendemos que a Xunta de Galicia ten que actuar de maneira inmediata e ten que abrir un expediente sancionador por incumprir a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, unha lei que estabelece ben claro que hai que comunicar este feito ao ser un BIC á propia institución, que ten ademais 3 meses como posibilidade para pensar se quere exercer ou non o dereito de tanteo. Se é verdade, como comunicou aínda onte mesmo a propia Consellería de Cultura, que non existe esa comunicación formal, estaríamos cun incumprimento claro da normativa e, por tanto, o que exiximos é dilixencia, que de maneira urxente, que de maneira rápida se abra ese expediente sancionador. Esa sería a única maneira, a única posibilidade de entender que non hai connivencia real co franquismo, porque se non se fai iso de maneira inmediata, o que se está facendo é facendo unha deixación de responsabilidades, non se está exercendo o lóxico dereito de impedir esta venda a toda costa.